respeto ten un significado. Para min é que todos debemos axudarnos. Non importa a raza nin a cor. A todos lles podemos dar amor. Namórate de min, da miña forma de ser. E olvídate de se son home ou son muller. A igualdade non é maldade. A igualdade é felicidade. Non nos enamora se é home ou muller. Enamóranos o sentimento que nos fai ter. O respeto ten un significado. Para... Namórate de min, da miña... Muy bien, Amina. Non nos enamora se é home ou muller. Simplemente me queres